Volve unha nova edición da campaña Merca no teu comercio posta en marcha pola Xunta de Galicia e a Federación Galega de Comercio para estimular a demanda e poñer en valor o comercio de proximidade. A iniciativa vaise desenvolver na provincia de Ourense en dúas edicións, unha delas entre o 1 e o 20 de outubro e a outra entre o 1 e o 20 de novembro, e vaise enmarcar no convenio asinado entre a Xunta e a Federación Galega de Comercio para avanzar na innovación, digitalización e dinamización do sector. En cada unha das edicións da campaña sortearase entre todos os tickets registrados por comerciantes ou consumidores directamente un total de 10.000 euros, repartidos en 50 bonos QR de 200 euros e para canxear nos establecementos adheridos. Ademais, cada edición inclúe unha gala de entrega de premios na que se vai sortear en directo un bono de 1.000 euros. A da primeira edición será o 30 de outubro no Carballiño e a da segunda o 28 de novembro en Verín. Neste sorteo en directo poderán participar todos os premiados e os seus acompañantes ata completar aforo, segundo as condicións recollidas nas bases, entre elas presentar ticket de compra nas datas da campaña e unha participación por persoa. Este premio de 1.000 euros deberá ser gastado pola persoa agraciada nunha única xornada de compras dentro da semana seguinte ao sorteo. O futuro Plan Estratégico do Comercio de Galicia 2025-2030, que se está a deseñar da man do sector, pretende incidir na importancia deste tipo de actividades para visibilizar este sector clave na xeración de riqueza e emprego e na fixación de poboación na Galicia non urbana. A semana pasada, precisamente, o director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, mantiña encontros cos representantes de asociacións de comerciantes e de centros comerciais abertos da provincia de Ourense, co obxectivo de seguir avanzando na folla de ruta para o sector que a Xunta prevé ter lista no primeiro trimestre do ano que ven.